Que tal, señoras e señores? 6:25 da tarde, comeza a Cociña en directo na Televisión de Galicia. Estamos no Voltas co Prato e xe digo sempre que a receita é cousa vosa, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que pasa, chavales? Como estamos? Hola. Como estamos? Moi ben. Teño que dicir que onte produciuse un fito histórico. Un momento neste programa que estábamos agardando todos con moita ansia. É que Xulio gañou. Por segunda vez consecutiva. Acaba a frase. Sí. O sea, saltou a noticia, como dirían os compañeros de informativos. Saltou a noticia, non? Sí. Sí. É como... Ahora vou por a terceira, non hai dos sin tres. Bueno. Xa vin eu a dar destaca, non creo, non. Se me deixa. Ou a terceira líala tamén, A depende. terceira cagua, eu cagua moi fácil. Sí. Pódelle a presión, normalmente a Xulio pódelle a presión. Pero bueno, e Begoña como está? Eu estou de maravilla, non me ves? Estás ben? Veño a dar destaca. Ves ben, claro. Viña moi motivado de loitar contra Merche, agora que eres ti que... Claro, voulle baixar un pouquiño os fumos. Pero tamén ben de descansar 3 días. O sea que... Descansar, Eso é certo. descansar, Que non veo. chamarlle descansar é moito. Ai. Bueno, seguramente a xente da casa quere saber que é o que vamos cociñar hoxe. Se estiveron atentos ao quen anda aí, xa o saben. Pero hoxe cociñamos algo maravilloso que nos trae Raquel de Oroso. Vouvos a comentar como cociño eu a pescada. Primeiro, rebozo en fariña e doro un pouquiño na sartén. Reservo. E logo nunha cazola, pocho, cebola, allo e perexil. E añado a pescada. Boto un chorriño de viño branco, espeso a salsa con un pouquiño de fariña. Podemos acompañala cunhas pataquiñas panadeiras. A receta xa vedes que é moi sinxela. Probade. Ai, Raquel de Oroso, que ademais de facer a receita, resulta que é pescadeira e vendeu-nos ela esa pescada que acabades de ver na casa. O sea, fixo un negocio doble co programa hoxe, Raquel, ademais de traer a receita. Veu a gañar cartos, aí tedes, a pescada de Raquel de Oroso. Que maravilla de pescada, que bonita está, Que podedes facer con isto, queridos e queridas? Un montón de cousas. Vale, está ben, Claro. Está ben, a ver. Eu digo, repítome moito, pero é que a merluza é moi versátil. Podela cocer, podela fritir, podela rebozar, podela facer en salsa. É unha facer moi sencilliña, A túa proposta, claro, para contestarlle un pouquiño a Raquel, porque Raquel propúxonos algo moi tradicional, non? Sí. Que é como rebozala e fritila, pero ti que toque lle queres dar? Eu vou na facer moi parecida, pero en vez de fritila vou na facer á plancha, un poquinho máis lixeiriña, po brao. Vou na acompañar Entón non cunha... fixeches nada que fai ela. Sí, os mesmos ingredientes, enriquecidos, atención, deixa-me acabar. os mesmos ingredientes, leva pescada. Por lo demais, Eleva cebola, leva cebola, moi ben. claro, eleva allo, Moi ben. fariña non. Eleva viño blanco, vou facer unha salsiña con uns gambos, para darles un... para justificar o cobro. Claro, sí. Os gambós non son dela, non? Non, Os non gambós sei. E Begoña, ti? Eu vou a ir a unha receta bastante tradicional hoxe. Vale. Vale, sí que leva pescada, pero depois vou facer unha allada. Unha allada, Somos unha moito salsa da galega. allada aquí, Sí. Somos moito da allada. Bueno, por certo, recordarlle á xente da Pero casa ben feita, que pode chamar, para comentar as receitas, o que queiren. Podedes escoller, marcar o número do programa, chamar, e nós encantados de recibir a calquera que chame dentro da casa. E, por certo, regalamos cartiños. E digo regalamos porque sempre son preguntas moi fáciles. Así que, primeiro 50 euros e despois outros 50. Vamos alá, veña. Chac, mostralle a Galicia esa pescada que tes aí, que é maravillosa. Dios, que preciosidade. A ver, pero que se vexe, mira, non está ben. Aí, ahora sí. Aí... Dará por dous, ou? Dá para os dous e dá para... e dá para 4, Mira que bicho, que vas... Bueno, queres un cacho? Faime falta para recetar. Vou pensalo. Faime falta. Mira, voulle dar Da parte aquí... que ti queiras, que a mí é igual. Claro, estou entendo que na peixería, por exemplo, Raquel, que vai vir, vai dicir eu fago, pero na casa ti isto non faz. O que non fago. O sea, a xente normal na casa non ti queres cociñeira, pero a xente normal non fai así os toros, non? Non fará así, claro, non, xa o pide na pescadería. Eso é o que te estaba preguntando. Mira, córtame de 2 dedos. Así. Vale. De 2 dedos. Queres de 3? De 3. De sete estalos. Claro, home. Non ves? Mira que está preciosa, Para min que queda a aleta... Toma. Que pasa, que a aleta é o peo? No, digo, a aleta non ten Deixo carne. o rabo. Claro, digo eu, Chegache ben. Eu sei que era a parte de atrás, eu dicía eu, de forma...
que fora tan rara. E ti que llevar facer a túa pescada, entón? Pois eu a miña pescada vou na cocer cunhas verduriñas, cun cachiño de unto, e voulle facer unha allada. Unha allada, xa verás que rica está. Sí. Vas flipar. Xa verás. Xa cho digo eu. Ya tes aquí isto cocendo, amiga. Ten auga aquí cocendo. Xa me fixe un pouco de trampa. Mira o fume. O botafumeiro do día 26. Isto é auga para que? Só ten auga, non hai máis nada. Pero para cocer Para cocer, vou cocer un cachiño de pemento, vou botarlle un trociño de zanahoria, unha ceboliña, e por vamos a acompañar con uns tomatiños cherry e unhas patatas que vamos facer torneadas. É que botas primeiro a cocer? Primeiro vou botar o que é toda a verdura. E a verdura voulle dar unha cocción de uns 12 minutos, vale? Bueno, pois mira... E despois vou poñer a pescada. Pois ti ao teu que eu vou con Xulio, vale? Moi ben. Ti ao teu. Perfecto. A ver que nos di Xulio. Xulio, ti que? Eu vou empezar pola salsiña, que é o que lle leva un pouco máis. Salsa de gambóns. Atención, porque eu creo que isto é un salsa momento... superfácil. Claro, momento importante para a xente da casa. Salsa de gambóns. Vale, imos facer. Así que anotade os salsa de gambóns pasos. express. Express. Vale. O sea, rápida. Faciliña. Faciliña. Pero moi rica, xa verás. Moi rica, entón. Botamos manteiga. Un poquinho de manteiga. Como se fora o unto das filloas. Como se fora un das filloas, que se vaya desfacendo. Aí. E aí vamos botar as cabezas dos gambós. Para saltealos. Pero eso non se come, chúpase normalmente. Pero vamos a sacar a esencia. Vale. Mira, ti podes ir remexendo. Ai, Dios, é que cheira tan ben. Claro. É que me encanta como cheira sempre o gambón. Sí, pero mira como cheira xa ahora a marisco, ves? Imos a facer. E mira, xa verás que rápida é, Claro, entón as cabezas... Mentras se nos doran as cabeciñas, vamos a baixar un pouco para que non se queime, o gambón vámoslo picar, que temos aquí xa peladiño. Vale. Entón... Picámoslo así en trociños pequenos. Entón, as cabezas, para a xente da casa reutilizámolas, ou utilizámolas máis ben, non as reutilizamos, utilizámolas para darlle ese aroma, non? Para darlle este sabor, e mira, agora vámolas... aplastadas. Espera, isto tense que ver na casa, Sí. Aplastas aí. Aplastas aí, aplasta. Mira, que se deixa que salga todo o de dentro, que é o que ten o sabor. Ves, que chulada. Un pouco violento isto, non? Aplastar as cabezas. No, este están, foron xa congelados, este sufriu moito. Isto xa foron. É todo sustancia, ves, este todo, mira, ves, todo este color é o que lle vai dar despois o sabor. Pois así de primeira... E unha vez que temos, como claro, xa verás, retiramos as cabezas, que nos queda aí todo o xugo. Todo o xugo, e aí nese xugo vamos a pochar unha poquinha cebola moi picada. Vale. Unha poquinha sola. E as cabezas de gambóns. Qué pena que non se dá recendido isto na casa, verdad? Pero non te preocupes, porque sabes que non vai cheirar agora? Quen? Raquel. Xa me daba a mí na nariz. Dábache no aire. Pois, por favor, recibimos a dona da receita que pase con nós, Raquel de Oroso. Un aplauso para ela. Que tal, Raquel? Como estás? Hola, moi ben. Benvida ao programa. Gracias. Como estás, ben? Ben. A ti gustache moito logo a pescada? Sí, bastante. Sí. Eres peixeira, que foi unha cousa que me chamou a atención. Dixo, viñaste facer negocio aquí. Un pouquiño. Un pouco, verdad? Mira, non sei que che parece isto, porque de repente non fan a túa receita. Non, polo que vexo non. Dixeron, non, vamos facer outra cousa máis como de verán. Non? Perfecto. É que che parece a ti? Ben, moi ben. Sí. Compramos yo. Sí. Mira, Raquel. Vámoslo cheirar. Eu sei que vou facer a túa salsa, o sea, a túa receita, pero quitolle algunhas cousas e ponlle outras. Quitolle a fariña e ponlle outra receita, en resumo. Non. Como que non? Vamos a ver, ela utiliza a pescada, a cebola, o allo, sí. E que máis? O viño blanco. E que máis? Que mira, o viño blanco de feito vamos a botar aquí un poquinho. Diante dela, vamos a botar. Para que vexa que utilizamos. Vale? Vale. Ves? Esa salsilla promete. Mira que pintaza vai tendo. E agora, o botar o viño blanco tamén axudamos á cocción. Vale. Vale, xa lle botei un poquinho de sal e vou botar un poquinho de pimenta negra. Vale. Pois veña, mentras lle botas aí a pimenta negra, Raquel máis eu vamos visitar a Begoña. Vale? Veña. A ver, ponte por aí, por favor. A ver, Bego. Mira. Contanos. Ahora fervendo, botamos aí que as verduriñas. Mira, xa un cachiño de unto, pemento. Mira, cebola. Vale. Os pementos quedaron ben cortadiños, son bonitos, Gustouche? Sí. Hai que dominar o coitelo. Claro, porque sabes que o visual tamén é importante na cociña. Claro. É unha das cousas, é por onde empeza. É por onde empeza. Por os ollos, é o olor. Sempre se di, comes cos ollos. Sí. Verdad? Sí, ten que estar bo despois tamén. Claro, aí está. E esta está boa, xa verás. Vale, pero a min... Zanahoria. Raquel, a min hai unha cousa que me acaba de deixar un pouco descolocado, que é
que fixo verduras como a quen. Ai, vou de super sana aquí na cociña e despois un cacho de unto. Un cacho de unto para eso. Para darlle sustancia aí. Home, claro. Aí. O de unto, o unto que? Unto é bo. O unto é bo para que o corazón bombee, non? É bo aí o unto. Que dice sempre o médico? Come de carne blanca. É verdad, é verdad. Meu avó sempre me dicía, toma carne blanca, neniño. Toma carne branca. Ahora estou aquí torneando unhas patatas para que queden bonitas. Ah, vale. Torneada, 6 caras. Tornear, o sea, a palabra tornear entendo que é darlle forma. Darlle forma, mira, darlle forma Pero a ten que ser patatiña. de 6 caras ou pode ser das que queiras. Bueno, na escuela dicenche que 6. Ah, vale. Depois xa, valle dando. Tú, Na se escola queres de 8, cociña. por darlle 8. A min, mira, cortando esas patacas, é que fixadevos, cortando esas patacas, miña boa diríame, estás tirando mitad da pataca. Sí. Ou non? Bueno, porque eu o que fago é pelalas, o resto normalmente pa puré. peloas, e despois torneoas. E co que vale. me sobra fago tortilla. Ah, claro, e aquí non, aquí tiras nosas patacas, non? Como as pajaron do programa. Xa te traigo unha cesta para a semana. Bueno, Raquel, vexo que tes isto máis ou menos xa cunha idea, non, do que pode ser? Sí. Ahora vou máis botar, ou menos. Por Máis dentro ou de menos. nada, xa boto a merluza. Bueno, pois ti tranquililla, que eu vou levar a Raquel á zona de sufridores, vale? Perfecto. Veña, acompáñame, por favor, Raquel. Vente comigo. Séntate aí, por favor, nesa cadeira que tes aí. Séntaste aí e a sufrir un pouquiño, vale? Vale. E ademais temos chamada telefónica, Xulio. Que che parece que teñamos chamada telefónica? Pois pareceme ben. Sí, vamos a ver que din sobre as receitas que estades a facer no día de hoxe. Hola, Fina, que tal? Boa tarde. Boa tarde, que tal? A ver, Fina. dende onde nos chamas? Desde o barco, Dende o barco de Valdeorras. desde o barco de Valdeorras. Bueno, e que tal estades aí con todo o que pasou esta semana? Bueno, pois ahora millor. Ahora mellor? Bueno, pois hai Ahora que ir mellor. recuperando un pouquiño a pouco. Pois sí, Sí, a home, verdade sí. é que sí, que foi moi fuerte. Xa imagino, xa. Mira, falando un pouco así hora da cociña, ti eres de pescada ou non? A min gustame moito a pescada. Ai, sí? É como te Sí. gusta? Pois mira, a pescada de cualquier manera. Xa, claro. A gallega, a plancha, Xa. con unhas... como se gambiñas de un... Xa. as mejiñas de ferrocarril. Sí, con que sé, Unha pescada con os percebes, non? Por exemplo. Con os percebiños non, pero con Claro, esto está moi riquiña, Sí, con a home. salsiña así está moi boa. Claro. Mira, talle facendo aquí, Xulio, unha salsiña de gambóns. Mira, Fina, como a ves? Eso é moito nivel, Unha Mira. salsiña de gambóns. Ti probáchela así? Bueno, con gambor non, pero con gambiña sí. Bueno, Mira, váleme tamén, mira, eleva un poquinho de nata tamén, E Fina? tamén lle botou nata, mira, o señor, que fino é, xa ti tamén, Sí. Ves? No, Fina é la... Sí. Bueno, Fina, podías vir un día ao programa, xa que che gusta tanto a cociña, podías vir un día aquí, traer a tua receita, comemos o que ti Bueno. traes, xa está. Se algún día teño unha receta por aí que tal, por que non? Como que algún día tens que ter un montón de receitas, a mí non me engañas, ves? Bueno, por nada, ven un día por aquí, vale? Moi ben. Veña, un bico. Gracias a vos. Chao, un bico enorme para o Chao. barco de Valdeorras, para Fina e para toda a xente que está pasando mal cos lumes. Nós aquí estamos con vosco tamén. Un bico gigantesco. Chao. Ai, Dios. Proba. A ver. Proba a salsiña da victoria. Queres madar, ti? Joder, Ven, como che gusta a ven, tontería, ven. A ver. Ah. Esta por... Esta por qué? Por Xulio esta. Está boa. Bueno, Está boa. ainda vai estar mellor, Cando o rapaz fai ben as couras, hai o que dicir. Vale, hai o que Sí, dicir senón ese ao furruñome, rapaz. No, está ben, está rico. Bueno, mira, así. e ahora, mentras se nos reduce un poquinho eso, Vale. vou facer unha ceboliña salteada. Como ela utiliza, Raquel utiliza cebola na receita, eu Xa. delle un fervor. O que che falta a ti, delle a cebola. Dache ya cebola, moi ben. Simplemente vamos a saltear con un poquinho de manteiga e un poquinho de sal. Perfecto. Moi sinxelo tamén, Vale, vale? pues mentras saltes aí a cebola, ti manteiga a todo. Voulle preguntar. No, despois non. A Begoña. Nada, xa está, ves, está Ves. limpiña, A blanquiña. Areeina un pouco, Areina é que lle botache sal. un pouquiño de sal, Vale. sí. Sal gordo, entendo. Sal gordo. Vale. É porque lle fas así, porque Porque me gusta vela, así cando empezan a coller así un pouco a piel.
Acariñáchela un pouquiño, non? Claro, A temperáchela así. Que hai que facerlle... A cociña ten que ter cariño. Xa. Mira, non ves? A ver. Ves? O xa está. Xa empeza a collerse un pouquiño de Ai, colorciño, sí, empeza a ves? coller a cor branca xa, Mira, as de que se está verduras, cocindo. a Sí, pescada... Mira, o cachiño dun aquí flotando. E as miñas gafas empañadas. A cociña do chof-chof, non eres ti? Claro. Eres un pouco da cociña do chof-chof. Ai, Dios mío. Vamos ver que lle parece a Raquel, vale? Muy bien. Crees que lle parecerá ben? Eu creo que sí, vámoslo intentar. A ver, Raquel, como ves o asunto? Está ben ou non está ben? Sí, por Sí. ahora vai ben a cousa, vai. Pero quen crees que vai mellor dos dous? Por un igual. Como que por un igual? Que política, Teste que mollar, Raquel. Dime, eu que sei, tenme mellor idea un co outro. A ver, máis elaboración, Xulio. Máis esforzo. Ves. Que eu ainda non empecé ca salsa, Saltou a noticia por terceiro día consecutivo. Ponse en primeira posición Xulio dende Silleda. Un aplauso para Xulio. Cada miña cámara. De momento. De momento. Bueno, pois, mentre Xulio prepara todo isto, porque Xulio está contentísimo, está super contento, Xulio, imos ver que nos din nos mercados, porque saímos a preguntar e Galicia díxonos que a pescada está espectacular. A mí me gusta mucho en salsa verde. A cazuela, que está moi boa. A la plancha. A romana. E o pimpín. A merluza dame exactamente igual, como en cualquier sitio. Me la pido a filetes. Me quitan la espina y lo hago así. Yo la suelo comprar entera y rodaja. En 2 lomos. En 2 lomos, a mí me gusta en lomos. De pedir, pois, merluza do pincho, que é máis rica. Podendo ser do país, fenomenal. Eu meto unhas almegas, ca agua das almejas lle fajo a miña salsa. Pero en cazuela de barro, para que estea no seu punto. E logo la Thermomix. En rodajas e logo rebozada en fariña e huevo. Con un bons huevos da casa, iso é impresionante. Con perejil, con un poquito de ajo. Etcétera, etcétera, etcétera. No, yo lo suelo hacer a la plancha y como tiene ella su sabor, ya no le meto más ingredientes. Esta señora era tradicional como me gusta a min. Eu, a plancha, como ten o seu sabor, sempre se dice, tes bo produto, para que queres o resto? Eu non sei para que queremos estes dous aquí. Total, tendo bo produto no programa, que máis necesitamos? Nada. Metes o produto e xa está, e sacas comida, así, de primeiro, ou non? Ti eres moi majo, non? A ver, Xulio, tiraches aí aceite. Sí, Con que mira. vas? Vou ca merluza, que case me esquece. Ah? Cao. Bueno, pois mira, xa, a receita xa, Mira, o que ti queires. ca coliña que me dou Begoña, Vale. vou quitar os dous lomiños, quitando a espiña quítalle central. así Claro, como a quitamos a dorsal, non? espiña. O do centro. Sí, a espiña central para que sea máis cómoda para comer. Non como Begoña así, toro, Aí, un toro. No, pero, escoita, parece bastante sinxela de limpar. Sí, é que só ten esta espiña. Ah, vale. No Claro, medio. aquí facemos un cortiño para que se nos faga un pouco antes. O sea, faslle unha cruz así un corte polo lado das escamas, polo lado do da lomo. pel, sí, do lomo. Vale, Un que poquinho de curioso sal. ese corte. É curioso. Sí, despois, como a piel tenta encoller, vai quedar algo máis bonito tamén, e axúdanos a que... Espera, tú bonito, pero pensei que ibas botar a sal así. Sí. A ver, proba así, proba así. Estás disposto a pagar o que vale eso? Proba así. Mira, fodemos. Vale. Vale, pues Ahora, veña. como me demando tipo... Como te demanden, bueno, pues mientras ti faz... Ala, aí a prancha, a pescada, voulle preguntar a Begoña. Veña. Ahora vou facer Como é esta unha allada que vas salsa facer? gallega, unha allada. Unha salsa galega, unha É allada. unha salsa galega. Unha allada. Vale, allada, sinxela, fácil, para a xente da casa. Que? Fácil non é. Fácil non A mí é? non me parece unha salsa fácil. Ah, non? Tens que estar atento. Non podes deixar queimar nunca nin o allo nin a cebola. Claro. Entonces, tens que controlar moi ben a temperatura para que despois o pimentón non che Claro, che quede é que marrón. o pimentón tamén se che pode queimar. Pódese queimar, claro. Claro. Entón, o importante é un bo aceite de oliva. Claro. Viches? Entón, para que o vexades na casa, eu fun despabilado e dixen, no, facilísimo. Todo moi fácil. Pois non. Hai que estar moi atento á allada. A allada pode ser Botámoslle, traicioneira. mira, ahora botei un poquinho de allo, láminas Vale. de allo. Ajá. Vou botar unha folliña de loureiro. Pero dalle bastante lume, que puxetes só nova aquí, Home, claro, hai que tamén darlle caña. Dalle dando lume, Sí, sí. E agora Entón, unha ceboliña picadiña en brunoise, así, vale. ben picadiña, en cuadradiños. E En brunoise, deixámola dorar. cañotas. En brunoise. Apunta.
Sí. Eso é pequeniña que xo aprendín outro día, Eso é moi... Xuliana e Brunoise. E Mirepoix. E Mirepoix. E Grosero, non te acordas do meu corte grosero? Sí, grosero és ti. Non, en serio, que é un corte mona. E tamén hai preguntas pros da casa. Imos coa primeira pregunta. Veña, 50 euriños en xogo. Con que crustáceo fixo Xulio a súa salsa, vale? 50 euriños podedes chamar dende xa. Con que crustáceo fixo Xulio a súa salsa? 50 euros en xogo. Meu home, a ver, unha cousa é poñerlle fácil á xente, outra cousa é que sempre faz igual, Home, a mí gustame que repartas cartos. A mí gustame repartir cartos, así que, mira, facemos un bo equipo. Como non son nosos... Eso, como non son nosos. Bueno, como vai a hallada, Bego? Aquí estamos. Empeza xa, xa empeza a fazer así. O que leva é moitísimo aceite, non? Si, ten que dourar. Claro, leva moito aceite. Virxe extra, eso, loureirinho. Despois, eu normalmente, sabes que a veces llevo toquindilla. Sí. Pero hoxe vou usar un vinagre de pimentos de Padrón. Un vinagre de pimentos de Sí, é un Padrón. vinagre de pimentos de Padrón. Mira, cheire. A ver, e pica ou non? Pode ser. Depende. Prova. A ver se pica. Dalle. A ver, A mí unha cucharada así que pica e a seguinte non pica. A túa pica fijo. A ver, espera, que se me dá a tos, despois temos un problema, Non, é suaviño, ten Bueno, un toque... Bueno, a ver, para aclarar a voz... Está ben. Está moi bo. Mellor que non probe Raquel, Toma. Non. Mellor que non probe Raquel, despois, cando estea a receita feita. A ver... Pois mira, ves que se empezar a dourar xa... Que fervo o aceite. Aí está. O aceite ten que ser bo, uns bosallos, un loureiro, unha cebola, e agora vas botar o pimentón. Pero antes quero que veña... Hai que retirar do lume. Que veña aquí Raquel. Hai que deixar que por favor, baixe. vente con nós. Vente con nós. Ti sabes facer halladas? Bueno, É complicada, non? sí. Pois mira, eu vivo despabilado dicindo que era facilísima, e mira, ponte aquí. Mira, ponte si aquí. vemos que Mira aí a esa hallada, agora temos que facer así un poquinho máis rápida para que baixades, non? Pero se vemos que non dá tal, o que facemos é baixarlle un poquinho a intensidade con un poquinho de aceite, vale? Claro, o aceite ten que estar... Baixa. Ferve un pouquiño, Ves pero non ten que estar... Xa baixou así un poquinho de temperatura? Pero por que non podemos ter o aceite tan quente? Porque non pode queimar o pimento moído. Entón, pero eso Non queda marrón. Claro, pero eso é porque ten que ir facendo pouquiño a pouco. Claro. Vale. Eso non E agora sabía. ves, agora está baixando, cando empeza a baixar, cargamos o pimento. Eu cargo o pimentón, mira que bo. Sí. Ten un color que irá de maravilla. Sí. Agora remexémola, así. Ya veo aquí Xulio cheirá. E mira, e agora... Ras. Que é iso? Un cachiño de unto. Buenísimo. Ahora xa... Escoita, entre outros ca manteiga, ti co unto, festival do colesterol hoxe no programa aquí, Outro son eu, non? Que E agora, artista. un pouquiño de viño, así. Pisquiño de viño. Moi ben. E agora vamos a botar un pouquiño de vinagre. Un pouquiño, di. Aí vai a botella. Un pouquiño, di. Ten que... Hai que ser generosos. Vale. Todo boísimo. O viño ten que ser bo. Home, claro, temos 5 denominacións de orixe. Sí. Aquí en Galicia. Sí. Onde vai ser? Bueno, home, non sei, pero pregunto, che. É bo, fijo, donde seguro sea. é bo, non? Vale, Sí. xa está. Vale. Raquel, vamos ver que fai este home, anda, porque isto de verdad, Pois mira, de verdad. Ala. mira que Que chulada, pinta. Ves? Mira. Vai che ganando, Mira, teño a pescadiña que se lle dé a volta, teño tapada para axudarlle un poquinho a cocer, Che, non só se fai a prancha, coces un pouquiño, poñerlle No, fai un a poquinho tapa. como de forno, sabes? Todo o calor que vai botando ela, reaproveitámolo. Teño a salsiña e as cebolas salteadas ca manteiga. E Escoita. despois vou facer así o montaxe con isto todo. Raquel, ti trouxeches boa pescada, Eu creo que sí. A pescada Vale. non é cativa, As pescadas que chegan ao Ouroso, cuidado, Non andamos falando de pescada calquera, Non vai de Atención. broma. No. E agora vamos a dar a volta. Bueno. Mira que color tiene, Bueno, pois xa pouco che queda para probalo. Terme que esperar ali, na cadeira dos sufridores. Pouco che queda. Graciña, Raquel. E vamos ver que é o que lle queda a Begoña. Begoña, Eu nada, eu xa casi estou. xa case estás? Sí. Bueno, pois mira, antes de que me plates e demais e fagas as túas cousiñas, aténdeme a min porque temos unha chamada de concurso. E imos repartir cartiños. Que che Que parece? suerte, que guai. Verdad? Se tu era en casa chamaba eu. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Con quen falamos? Con Manuel, Manuel, de onde? de Vigo.
De Vigo, ai, Manuel. Ai, ti xe chamaches, non? Sí. Ah, amigo, queres ganar. E ganache os cartos outra vez? Non, que eu non chamei da outra vez, é a primeira vez. Ah, é a primeira vez, eu pensei que xa chamaras outra vez, ves, estaba eu confundido, entón. Bueno, Manuel, gustache a pescada a ti? A min sí. Xa, normal, a min tamén, sí. E como che gusta máis? A da cazuela e a frita. E frita tamén, ves. Pois vamos ca pregunta, entón. Con que crustáceo fixo Xulio a súa salsa? Plastou así as cabezas de langostinos, mantequilla, así. É que sabes unha cousiña, Manuel? Dime. Non son langostinos. Son outra cousa. Deixoche probar outra vez, veña, é algo parecido ao langostino. Serán jambas. Ei, pero grandes. Ou camaróns. No, por favor, no, sinto moitísimo, Manuel, non pode ser, era moi fácil, pero era o gambón. Jambón. Era o jambón, mira, estaba aí, eran gambas pero grandes. Tens que chamar outro día, Manuel? Sí, non hai problema. Vale, veña, un bico xigantesco. Chao. Que pena, Por nada, aí lle quedou, Dios, que pena. A ver, Bego, contame entón o que vas facer. Vamos allá. Está sacando. Moi ben. Non xa está cocido. Está cocidísimo iso, Sí. Xa se desfixo tanto pemento bonito, mira. Ai, Dios mío, que muller, Que muller. Aí. Bueno. Mira, mentras sacas as cousiñas voulle contar á xente datiños sobre a pescada. Pareceme genial. Pareceche genial? Sí. Pois a mí tamén me parece genial. Porque, mentras están no mar, as pescadas son moi voraces e se poden, comen xurelos ou lirios. Así, claro, como non van estar ricas. Son tan populares que seguramente por iso teñen moitos nomes, como se foran da nobreza. Pescada, pixota, carioca ou merluza. Todo se refire ao mesmo peixe. A pescada que máis valoramos cal é? A do pincho, aquela que chega sobre todo ao celeiro, que se pesca con anzol. Cada peza é única e trátase como tal, tanto no barco como na lonxa e tamén nos mercados. E como sempre temos que lembrar onde lle fan festa e dar boas, Neste caso, en Celeiro e tamén en Cedeira. Non esquezades botar un ollo no calendario que as nosas festas gastronómicas non é que o diga eu, xa o sabedes vos, son as mellores do mundo inteiro. É evidente, é xa así, e non hai outra. E punto e xa está porque o dixen eu. Ala, dime algo ti, Xulio. No, estou emplatando xa. Como che foi? Porque agora vexo que sacaches as cebolas de aí, fixadevos que ceboliñas... No, mira, eu collín as cebolas que xa tiña marcadas de antes e dei unha salteadiña aí para que estén ben quentiñas, vale? Non lle... Moi ben. No. Entón xa estás preparando todo? Cebolas salteadas con manteiga. Vale. Merluza a grella. Vale. E a salsiña de gambós. Hoxe ves con moito nivel, Vale. Hoxe ves moito nivel. Mola, Teño que decir, sinceramente, mira que sempre me meto contigo, pero hoxe teño que decir que ves con moito nivel. Moito nivel. Moito nivel. Nivelazo. Isto é cariño, é todo cariño. Isto é cariño, sí. Será que os outros días non tes cariño? Vamos ver como vai emplatando Begoña, de momento. A ver, Begoña, que está vendo a xente aí na casa. Como colocaches todo iso? Mira que ben está cocida. Salle a espiña para arriba. Hola, e a min gustame facer unha cascada. Mira que cascada. A ver, atención a isto, vai facer unha cascada. Aí vai. Hola. É que se ve mellor así. A ver, pon aí, fai a cascada aí. E agora pa outra. Aí está. Ala, que bonito. Mira que color, Que bonito. Que color ten. Moi chulo, Por mira, verme moi ben, porque... Sí, señora. Venme moi ben, porque isto vai ser a segunda pregunta do concurso. Que cociñeiro fixo unha allada para acompañar a pescada? Xa está. Non é difícil. Non me digades nomes que non sabedes, vale? Non inventedes nomes. Que cociñeiro fixo unha allada para acompañar a pescada? 50 euros en xogo. Podedes chamar ao 664-483419. Por favor, ven comigo, Raquel, que tes que probar as nosas receitas. Estes dous pratazos, moi distintos, pero moi ricos. Ponte por aquí, por favor. Ponte aquí onde o cubo este que temos amarelo. Moi ben, vamos dar aí. Uf, que tensión, que nervios. Vamos aquí, dá de mamao. Bueno, de momento a mao non, poñedevos así, comigo así. A ver, hoxe teño que dicir que se luciron os cociñeiros, Porque, foi unha pasada. Perdón, Raquel, vai probando. Vai probando aí.
Foi unha pasada, o de hoxe. Sí, de verdad, gustouche, parabéns. gustouche. Moi distintas, moi ricas. Rico e con fundamento. A pescada... Claro, que vas dicir da tua pescada? Que está mal. Claro, é que... Claro. Está bo, sí? Moi bo. Uf. Bueno, vai probando. Vai probando. Podes probar a segunda, se queres, Coa salsiña de gambóns e mentras vas probando, imos repartir cartos. Vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Con quen falamos? Adriana. Adriana, de onde? Soy de Sada. Ah, eres de Sada. Soy uruguaya. Soy uruguaya. Soy de Sada, eres uruguaya, pero vives en Sada. Vale. Vale, pois, Adriana, contanos, que cociñeiro fixo unha hallada para acompañar? No fue Julio, fue la chica. Pero no me sale el nombre. Ai, é que dixen eu antes, cando lancei a pregunta, dixen, aprendedemos nomes. Non me inventedes nomes. Es que la veo todos los días y nunca me acuerdo del nombre de ella, pobre. Adriana, pois tens que vir ao programa, pero 50 € non te vou poder dar se non me das o nome. Non te poñas así, Me pongo a llorar si es necesario. A ver, vouche dar unha pista. Empeza por B. Bea. Adriana, sinto moitísimo. Vente un día ao programa, vale? Venga. Veña, un bico. Chao. B.A. Moita xente me chama así. Bueno, Raquel, por favor, que opinas? Quen gañou hoxe? Estou nerviosísimo, hai moita tensión no plató agora mesmo. Raquel. Están as dúas moi boas. Pero quen? Begoña ou Xulio? Eu aposto por Xulio. Xulio por terceiro día consecutivo! Saltou a noticia! Enorme, Xulio! Enorme! Marcial, espectacular, Espectacular no día de hoxe. Riquísimo, todo boísimo no programa. Estás ben? Sí, está ben. Ele está maravilloso, ele está encantado, Ele está encantado. Marcial, todo espectacular. Maravilloso, de verdad, o sea, dá gusto cociñar con esta xente porque son todos unha pasada, Raquel, moitísimas grazas, Gracias a vos. Moitas grazas. Marcial, todo teu, nós quedamos aquí comendo pescada, vale? Ala, bicos, ata mañá, chao. Sí, pero deixademe a proba da pescada, que quero saber como saío. Rematamos, volvemos mañá, falaremos cun cerralleiro porque estamos de vacacións, están aumentando roubos nos domicilios, cuidado con iso. Aprenderemos a tocar a percusión con latas de pemento. Que máis? Falando de música, Orquestra Galilea, música de verbena. Teremos aí, sí, Aurora Baranda do Carballiño, que sei, é unha morea de cousas. Deixe de romper a cabeza, que anda sempre rompendo a cabeza a xente. Mira que salsiña de gambóns, Por onde empezamos? Dalle aí, por onde queires, mira. Non me manches, non me manches que te levo. Vai. Que te levo. Oh, que rico, adiós.